integrantes, representantes dos traballadores da obra social. Pois eu creo que o primeiro será eh, sabermos, lembrarnos calé a dimensión da obra social dunha actividade de, de máis de 150 anos das caixas en Galiza. Quizáis, ainda que iso sexa para saber a que nos arriscamos, que nos arriscamos a perder como consecuencia desas políticas de privatización, de bancarización acometidas polo Partido Popular e polo Partido Socialista. Cando falamos da obra social das caixas galegas estamos falando da acción social, da protección á xente maior, da actuación en materia de dependencia, da actuación en materia de cohesión social, do apoio a moitas organizacións non governamentais que neste país dependen da obra social, das axudas eh eh da obra social De iniciativas educativas, estamos falando de iniciativas que teñen a ver coa promoción do desenvolvemento socioeconómico e do emprego, centros de formación profesional, a escola de negocios, apoio a empresas e a investigación económica e financeira, e estamos falando desde logo da acción cultural, da acción cultural en forma de programación cultural, en forma de cursos e de conferencias, en forma tamén de coleccións E pictóricas que agora pasaron o patrimonio eh, do banco en forma de bibliotecas e en forma tamén da promoción de publicacións e da literatura e a creación artística na nosa lingua. Isto é a obra social, centos de miles de beneficiarios, máis de 330 traballadores e, desde logo, e desde logo moitas empresas, todo un tecido empresarial que depende da subsistencia desta obra social social no noso país. Que é o que sucede? O que sucede é que o Bloque Nacionalista Galego sempre foi consciente que perder as caixas de aforro, perderlas como entidades de crédito de carácter social e de natureza fundacional, supuña por en risco a continuidade da obra social. Por unha razón, as caixas de aforro teñen a obriga legal de dedicar os seus excedentes, aqueles que non se deon dedicar as reservas, de dedicalos íntegramente a obra social. Así reza o artigo 74 da Lei de Caixas de Galiza. No caso dos bancos, das entidades de crédito de natureza privada, como é agora Nova Galicia Banco, no millor dos casos, será unha decisión voluntaria o que se dedica para manter a obra social en forma de fundación, como pode ter calquera entidade privada, e polo que vamos coñecendo do plano de negocio, Por lo que vamos coñecendo, no millón dos casos só se vai destinar eh, a dividendos o 30% a 30% dos beneficios. Dese 30% só neste momento o 6,84% que o que corresponda a Nova Caixa Galicia iría a obra social. Magnífico negocio que fixeron o Partido Popular e o Partido Socialista desde aquel malfadado pacto da Moncloa de 5 de maio de 2010 entre Mariano Rajoy e Zapatero de vender as caixas e de vendelas, ademais, a prezo de saldo. Esta é a consecuencia da bancarización sobre a obra social de Nova Caixa Galiza, onde antes había de media 86 millóns de euros o ano, collendo o informe de Nova Caixa Galicia correspondente ao ano 2010, o informe económico, 86 millóns de euros para a obra social, no ano próximo, no ano 2012, no millor dos casos, no millor dos casos, de non se meter a man neses remanentes que xa non son 95, son 90 millóns de euros, haberá, no millor dos casos, 25. E claro, o Bloque Nacionalista Galego durante todo este proceso denunciou denunciou que a obra social estaba en risco. Pero parece que nin o Banco de España, nin o Goberno Español, nin a Xunta de Galiza lle interesou demasiado este problema. Eu quero lembrar, por non remontarme moi atrás, unha pequena secuencia de feitos. Día da Zasete de Suño do ano 2011 foi aquela foto en Montepío. Feijó asume como propio o éxito de Nova Caixa Galicia Banco e reivindica a fusión. Día da Zanove de Setembro foi o día que se inaugurou, parecía que era obra social, o centro social da Praza de Cervantes e aquí en Santiago. O señor Galloso cortou a fita vermelha e dixo que así se puña fin a non sei que especulacións e Feijó dicía que se recibía a nova Caixa Galicia Banco cun aplauso non incondicional, senón expectante. Pouco despois, o propio Feijó di que o FROP vai controlar o 85% de nova Caixa Galicia Banco, dito de outra maneira, que as Caixas controlarían o 15%. Dous días despois, quizáis, para que Feijó non quedara ben, o Banco de España rebaixou esa participación o 6,84% que o que hai neste momento. En canto a esa, comuni esa comunicación do Banco de España se fixo pública, o xerente da obra social, o señor Guillermo Brea, reuniu os traballadores e comunicoulles que a obra social nestas condicións é inviable. Gracias a boa xestión del mesmo e do resto da equipa directiva das Caixas, grazas ao Banco de España e ao Goberno Español, grazas á Xunta de Galiza e ao Partido Popular. Ben, agora parece que temos que chegar o 15% que Nova Caixa Galicia, ainda non convertida en fundación de carácter especial, segue sendo formalmente unha caixa, ten que alcanzar ese 15% no capital de Nova Galicia Banco. Como? Bueno, pois hai que endir vendendo patrimonio inmobiliario da obra social. Que a obra social vende os seus edificios, que o banco os compre e que co produto desa venda a caixa adquira máis accións de Nova Galicia Banco até chegar a ese 15%. Claro, o problema é, se ve, o banco compra eses edificios, e eses edificios seguen sendo necesarios para prestar as actividades da obra social, supónse que o banco vaille cobrar a Caixa ou a Fundación polo arrendamento, polo uso, como se lle está dicindo que vai a cobrar por servicios que atado agora eran gratuitos porque as dúas actividades estaban confundidas, pola valixia, polo acceso á rede informática, etcétera, etcétera, etcétera cabe outra posibilidade que xa manexou alguén que, que eses 90 millóns de euros de reservas de remanentes para a obra social se utilicen para que a Caixa compre accionariado do banco, pero claro, iso deixaría a obra social sen financiamento para os próximos anos. Nos o que pensamos é que, xa o defendemos noutras iniciativas, a Xunta de Galiza, agora que hai un goberno amigo en Madrid, o que debe impulsar o cambio do marco regulador do FROB, o que debe poñer fin a estes vaivéns normativos e o que debe decir é, mire, a xunta de Galiza debe exercer os dereitos derivados da participación no FROP no accionariado do banco e debe establecer un plano de adquisición, un programa de adquisición dunha participación mayoritaria no capital dese banco. Así sí que se garantiría a obra social. Así sí que se garantiría ese retorno dos beneficios dos excedentes da actividade bancaria cara a a acción social, cultural e económica no noso país. Mas parece que non é esa, que non é esa, desde logo, a vontade do Partido Popular min da Xunta de Galiza. Ben, e non é esa, e ademais non sabemos cal é. Neste momento temos que dicir que, igual que Napoleón, cando foi deportado, xa foi a súa deportación final, a illa de Santelena, ali construiu unha especie de imperio en pequeno, cunha corte en pequeno, tamén o señor Galloso construíu unha obra social a súa caixa en pequeno. Porque a caixa segue sendo caixa. E resulta que a obra social que agora non ten un peso, que ten eses remanentes, ah, pero ten que soportar todo o Consello de Administración de Nova Caixa Galicia. Ten que soportar os vehículos de representación. Ten que soportar os salarios, as dietas, é dicir, toda a estrutura da caixa. Que agora só so ten o 6,84% do novo banco, grazas a estas grandes decisións destes grandísimos gestores da xunta do Partido Popular do Goberno Español, en funcións, pero do Partido Socialista e do Banco de España pois todo iso ten, teno que soportar agora a obra social os traballadores temen e con razón que a este ritmo os remanentes non van chegar 90 millóns que eran para 4 anos coa boa xestión e esa diligencia dun popai de familia que teñen o señor Galloso e demais compañeros mártires veremos se chega a finais do ano 2012 así que señorías, as cousas están claras. Hai que avanzar. E hai que decir, ten a xunta de Galiza vontade, sí ou non, sí ou non, de establecer un plan claro para a conversión de Nova Caixa Galicia nunha fundación de carácter especial. Queremos prazos e queremos compromisos concretos de que esa lei entre no Parlamento. En segundo lugar, ten a xunta de Galiza compromisos concretos, cales, que programa ten, para que a obra social poda ser viable incrementando a participación do, de Nova Caixa Galicia, ainda Caixa no capital do Novo Banco. Cales son as vías, cales son os prazos, cales son as previsións de financiamento da obra social por esa vía. E, sobre todo, está disposta a Xunta de Galicia, está disposto o Partido Popular a actuar Gracias, para garantir esa participación pública no banco resultante, en Nova Galicia Banco, e, desde logo, a vista dos anuncios do señor Rajoy para proteger esta entidade galega desa nova rolda de fusións e adquisicións anunciada xa por Rajoy e anunciada por o novo goberno do Partido Popular. Esperemos, señorías, que algúns destes interrogantes señan contestados nas intervencións que agora van seguir do Partido Socialista e do Partido Popular, e se hai vontade e se hai ánimo de chegar a acordos antes de mañán ou mañán pola mañán, poderemos falar. Mais nada e moitas gracias. Moitas gracias. Palabra o señor Puifraga. Moitas gracias, señora presidenta. Boas noites, señorías. Eh, certamente, cando un quere saber cal é a opinión do goberno, que fai interpelar o goberno, non presentar unha PNL, e desde logo este grupo que apoia o goberno eh, non se sinte en condicións de respostar en nome do goberno, senón en defender a postura que o grupo ten en relación con determinadas materias. Por tanto, eu non vou a contestar as preguntas en relación co que se inquire o goberno, porque non entendemos que se xa se o mecanismo habitual eh, cando se discute unha PNL. Por tanto, eu vou centrarme no que este grupo está a facer e o que fixo. E como aquí se falou do pasado, eh, aquí se reparten bueno, eh, unha estrategia nova do bloque, non? pois agora eh, distanciarse tanto do PSOE e do PP, eh, e polo tanto, calquer problema que hai é tanto culpa do PP como o PSOE, eu creo que, para facer honra a verdade, pois hai que recordar exactamente como foron as cousas, non? que foi o goberno socialista o que aprobou un real decreto-lei, o 2-2010, que foi o que impuxo a bancarización das caixas, que este goberno, o goberno da Xunta, co respaldo do Grupo Parlamentario Popular, recurriu perante o Tribunal Constitucional ese decreto. Que hai que recordar que ese decreto foi o que exixiu unhas cantidades de recursos propios elevadas, e enormemente gravosas para unha entidade como era a Nova Caixa Galicia, que tiña saneado os seus balances, que deu moi pouco tempo para a capitalización, que obrigou unha capitalización nun momento no que o propio goberno socialista non sacou no mercado a lotería e outro, e, a ENA, porque era o peor momento para buscar capitalización externa e, ademais, que era contraproducente para a finalidade de última das entidades financieras, que era dar creto ás persoas, porque sabemos que, precisamente, eh, o que establece o, o famoso decreto é que, canto máis reduzas o que ti lle prestas a xente, millora a túa posición contable, polo tanto, non tes tantas necesidades de capitalización. Todo isto sabémolo, e temos discutido aquí, e parece que a Xunta non recurriu este decreto, que por certo foi o único goberno autonómico que se atreveu ou que tomou en consideración a posibilidade de que isto fora inconstitucional, é que evidentemente o Partido Popular, o que leva de cinto, por iso non votou o decreto, é que había non é a capitalización exixida nestes momentos con estas celeridades, senón que había era os saneamentos dos activos. E iso é precisamente o que se está a anunciar por parte eh, do eh, Partido Popular. Pero o máis grave de, do decreto famoso é que xenerou unha situación na que no caso de non capitalizarse nos mercados, teria que capitalizarse obligatoriamente con, con un fondo, Fondo de Reestructuración Ordenada Bancaria, que non só era o que prestaba os cartos, sino era o que valoraba a entidade para decirle con canta participación se quedaba eh, nas caixas de aforros. Aquí falamos disso, sabemos que todos os grupos dixemos que era unha valoración confiscatoria, falouse tamén de, eh, eh, da famosa desamortización, Esta mañá mencionaban a Juan de Mairena de Machado e tamén cumpliría neste caso recordar claramente que o problema foi eh, que como el necio confundiron valor con precio, non? Bueno, pois esto, esto, foi, foi o que pasou aquí e esta é a situación eh, na que estamos. E tamén compre recordar, porque non se trata de votar culpa ao seu pasado, sino simplemente de rebatir un argumento de que a situación actual é consecuencia da actuación da xunta gobernada polo Partido Popular, que a reordenación do sistema financiero galego xa comenzou no ano 2008, que desde o ano 2008 consta que hai plans por parte das dúas caixas naquel momento para integrarse noutros proxectos de fora de Galicia, cada unha por o seu lado, e que daquelas o supervisor, o goberno bipartito non fixou nada, e máis, non comunicou nada a xunta entrante de cales eran as, eh, a situación e as consecuencias desas primeiros movimentos que se estaban a facer, que levarían directamente a disolución das caixas da forro galega en entidades neste caso, bancos tamén, porque o resto están tamén bancarizadas eh, con, de fora eh, de Galicia. Cando entrou este goberno, dimos unha batalla na que topamos, entre outras cousas, cun recurso de inconstitucionalidade, que cando un recorda os motivos do recurso de inconstitucionalidade, pois chocan ca posición que ora sostén o xoe. Recordamos perfectamente o que se decía cando a xunta quería controlar a obra social porque se gastaba moito en ladrillo e nos decían que queríamos eh, cortar eh, o que era a liberdade da obra social das caixas e meter no goberno na obra social das caixas. Cando decíamos que había que controlar tamén aos directivos eh, e ter unha capacidade desde o Parlamento por establecer quenes formaban parte dos órganos de dirección e que o xoe o que nos dixo era, bueno, pois que aquelo era inconstitucional e co que había que deixar as caixas que tomaran as súas decisións profesionalmente. Bueno, todo iso é o que pasou, pero o resultado final que foi aplaudido nesta Cámara foi unha solución consistente nunha fusión das dúas caixas galegas que foi amplamente respaldada por, por esta Cámara, por este Parlamento, unha maioría moi ampla e que ademais foi aceptada e informada favorablemente polo Banco de España, polo propio FROB, polo Ministerio de Economía e Facenda, e tamén pola Comisión Europea. Non? Eh, ben, todo iso hai que recordalo porque senón eh, esquecemos cal é o pasado e porque estamos onde estamos. E tamén hai que recordar que na fusión había un plan de negocio que se iba a executar ao longo de cinco anos e que, polo tanto, os beneficios eran crecentes co paso do tempo. Un plan de negocio, por certo, que, do que non se aportou moito no primeiro ano da súa existencia na Caixa Galicia eh, Banco. Non? Nos lamentamos a perda do modelo de caixas. Non xa dixemos que nos parecía paradóxico que fose un goberno progresista e socialista que decidise laminar o modelo de caixas, o centenario o modelo de caixas, e, ademais, de porque ten unha incidencia no desenvolvemento dos territorios, como é o caso de Galicia, e, que máis o precisan, financiamento e, vía forro e préstamo, e, tamén porque, evidentemente, poñíase en risco a obra social. E o que sí é certo é que a solución que hai agora, con non ser a que máis nos gusta, si que é certo tamén que a que máis se parece o que pedimos nesta Cámara desde o inicio do proceso. É unha solución que aquelas dúas famosas palabras de solvencia e galeguidade, as dúas con todo o que sabemos que hai detrás, bueno, pois evidentemente calquera outra opción eh, sería eh, moi diferente. E, señora Imerich, eu quero tamén recordarlle que a Xunta non bancarizou a Caixa, nisiquera autorizou porque a legislación vixente, que, por certo, é unha orde aprobada nos tempos do bipartito pola Consellería de Facenda, a orde que establece que é o que pode e non pode facer a xunta, o que fala de unha autorización, que é unha autorización obrigada, cando se cumpren os requisitos, polo tanto, non é unha autorización arbitraria que poda facer o goberno, para a constitución dunha sociedade mercantil. Refírome á orde de 10 de maio de 2006, onde se establece precisamente o que dé o que deu para que a xunta concedese esa autorización, insisto, regrada e non arbitraria. Unha autorización que, sin embargo, a xunta conseguiu eh, dar, obtendo un compromiso certo por parte dos xestores de Nova Galicia Banco de determinada participación da Caixa no Banco que confiamos en que se si non ao 100%, é dicir, a chegar a ese 15%, eh, se, se faga eh, moito eh, maior do que na actualidade. Ben, dito todo isto e compartindo a importancia que ten a obra social, que non vou describir porque xa fixeron os dous portavoces que me precederon no uso da palabra, nestes momentos o que debemos realizar son actuacións, primeiro para incrementar a participación da Caixa no Novo Banco, isto evidentemente pode facerse a través da compra eh, eh, de accións por parte da Caixa, polo incremento de participación accionarial da Caixa no Banco, por certo, a proposta que fai o bloque A min gustaríame tela visto nos orzamentos. Eu, eh? nos orzamentos, nas enmendas aos orzamentos que fai o bloque, aos orzamentos do 2012, non hai ningún euro para compra ou adquisición de participacións de Nova Galicia Banco para cederlle a esa caixa para que hase unha participación pública eh, no banco do que estamos a falar. Por tanto, falar, esta mañá tamén se lle decía a un representante do bloque que hai que decir o que custan as cousas e aquí non se compadecen as declaracións de que hai que meter participación pública na caixa co tema famoso dos presupostos no que non establece ningunha compra de accións. Evidentemente o que hai que facer e manexar ben o remanente que hai para que nos próximos 4 anos e darlle ese prazo ao banco para que xenere beneficios e se conseguimos tamén incrementar a participación accionarial que con eses beneficios se poda manter a obra social evidentemente a obra social ten que ser reconducida remando, e especializada a xunta ven desixir a creación dun plan, a elaboración dun plan estratégico que a xunta pode aprobar e pode fiscalizar pero que non executa. Lembro o que decíamos do recurso de inconstitucionalidade do SOE. É evidente que non necesita a Caixa para facer obra social 97 inmobles, dos cales 15 están nestes momentos sin ningún uso, evidentemente se poden reducir os custos de alta administración, evidentemente hai unha parte dos empregados que traballaban na Caixa, na parte financeira, que estaban contratados pola Caixa, digamos, Fundación, que poderían reconducirse caro ao banco, evidentemente hai unha parte da obra social que pode optimizar os seus propios recursos, como é o caso da magnífica Escola de Negocios a que tamén se fixo referencia. En resumo, eu creo que estamos de acordo en que hai que priorizar o carácter social da obra social, que hai que viciar e supervisar desde a xunta o uso dos remanentes e o uso en xeral dos cartos que van a obra social, entre outras cousas, para garantir os postos de traballo Cánate, e que hai que dar continuidade a obra social de, eh, da, da Caixa Galega, que agora é Eh, pronto se convertirá nunha fundación. Por certo, na fundación cando entra o capital privado no banco. Antes tampouco hai ninguna forma de obrigar a que se convirta nunha fundación especial. E dito todo iso, nos asumimos os nosos compromisos e os respectamos. Comisión de Investigación, dixemos, cando se consolida o proxecto bancario, en esas estamos, vostede falaba de eleccións, nos dixemos o que dixemos, Remate, e o mesmo decimos agora con relación a eh, conversión en fundación especial. Moitas gracias. Estamos abertos, por suposto, ao consenso nese principio. Moitas gracias. Polo grupo parlamentario autor da proposición non de lei, a palabra o señor Emerich Cano. Non teño ánimo eh, señor Puy, señora Caride, de reabrir ningún debate. Eu creo que o papel que cada quen xogou neste proceso está claro, que neste proceso de liquidación e bancarización das caixas hai un consenso de fondo entre o Partido Popular e o Partido Socialista é algo que tamén é difícil de dubidar. Foi un goberno socialista o que impulsou vía decreto lei este marco legal e foi tamén un partido, o Partido Popular, o que apoiou por activa e por pasiva co seu voto favorable, coa súa abstención, todos e cada un destes decreto lei, deste, da convalidación destes decretos lei no Congreso. Todos e cada un deles. E, por certo, non quero falar do pasado, quero falar do futuro. Se vostedes están en desacordo con este marco legal, poden cambiálo. Poden cambiálo. Poden cambiálo no primeiro de Consello de Ministros do señor Mariano Rajoy. É tan fácil como iso un novo decreto lei que modifique o marco legal do FROP. Punto. É tan difícil. O señor Barreiro, ali desde a portavecía no Senado, non terá algo de... Non? Sei que feijó non, pero polo menos igual o señor Barreiro algo de cancha ten por aí. E que poden facelo vostedes. E din, é que o bloque non prevé, non meteu ningún emenda para irse xa facendo un peto. Sí, claro. Pero é que antes hai que cambiar o marco legal. É que antes hai que cambiar o marco legal. Sí, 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 sí. Hai que cambiar o marco legal, por lo menos, alargando os prazos. Alargando os prazos para a permanencia do fro. Claro, para iso hai que cambiar o marco legal. O que non vin nos orzamentos, o que non vin nos orzamentos por ningures, por ningures, e ningunha previsión de recursos. Está aquí a señora consellera de Facenda para apuntalar a obra social ou se me apuran para compensar esa reducción da obra social, porque, claro, a nos preocupan os 335 traballadores, e desde logo imos traballar dunha forma denodada para que mantenhan o seu emprego e para que pola deixación da xunta de Galiza non teñan que afrontar un ere. Que xa sabemos como as gasta a xunta de Galiza cando ven un ere, sobre todo se é extintivo. Xa sabemos como as gasta. No, pero que a nos preocupa tamén preocupa tamén todo o tecido empresarial, todas as organizacións non gubernamentais, todos os clubes deportivos, en definitiva, todos aqueles miles de galegos e de galegas que como consecuencia desa decisión de bancarizar, de eliminar o sistema de caixas, agora vanse ver sen obra social xa xa no ámbito social en sentido estricto, no ámbito cultural, no ámbito socioeconómico, no ámbito educativo. Iso tamén debería estar compensado nos orzamentos e non aparece, verdad que non, señor Puy? Non aparece por ningures. Non aparece por ningures. E de ao futuro tamén, de ao futuro tamén, home, eh, agora xa non teñen excusa. Xa non teñen a excusa de que é o goberno de Zapatero que, en fin, discrimina a Galiza e tal, iso non o discutimos aquí xa, o que nos terá que decir é eh, que papel vai xogar o sistema financeiro galego e, en concreto, Nova Galicia Banco dentro desa nova rolda de fusións e de adquisicións que se anunciou Mariano Rajoy. Xa teñen repartido para quen vai? Porque a vostedes non xe importou, foi incluso o presidente Feijó co señor Castellanos a México para vender a prezo de saldo a caixa investidores de fora. Lembran o que lle dixe un deles, non? es un buen momento para comprar barato e vender caro. ¿Está ben? Está ben? E aí estaba Feijó avalando todo iso, vendendo a prezo de saldo o patrimonio construído durante centos de anos coa forro dos galegos e das galegas. O que nos terá que decir é se tamén se ateñen a teñen adxudicada Nova Galicia Banco, a quen? O Banco Santander, a Banquia... Claro, porque vai haber unha romana de fusións e de adquisicións. Pois tamén terán que decirnos que é o que pensan facer. E mire... Eh, nos temos toda, esa, toda a vontade de chegar a un acordo no que interesa neste momento, que é a obra social. Pero claro, eu creo que non nos debemos enganar. Non nos debemos enganar. De acordo coa participación que ten hoxe Nova Caixa Galicia no banco, con ese 6,7% e a marxe do remanente de 90 millóns de euros, no ano 2012 habería para... para a obra social 1,4 millóns de euros, no ano 2013, cero. No ano 2014 1,4 millóns de euros, no ano 2015, de acordo co plan de negocio, 4 millóns de euros. No ano 2016 habería 7,2 millóns de euros e o remanente xa esgotado. Chegamos ao 15%, multiplique por 2 esta cantidade. Pois non dá. Algo haberá que facer, algo haberá que facer para complementar isto. E vostede di, claro, cando entre capital Remate, por privado, favor, xa remato un segundo, señora presidenta, cando entre capital privado, xa veremos de constituir a fundación especial. Non, non, a lei ten que estar preparada para cando entre o capital privado poder facer a transformación xa. E vostedes que resucitan, eh, bueno, pois, en fin, artefactos legislativos como a lei de acompañamento, como non aproveitaron a lei de acompañamento para modificar xa a lei de fundacións ou engadir a regulación da fundación especial? Ou é que da mesma maneira que non están exixindo Que o señor Gallos e compañía devolvan as indemnizacións, tampouco queren regular a fundación especial non vaya a ser que pisen algún callo. Será iso, señor Puy. Pero bueno, falaremos mañá, mais nada moitas